The Galician language. Galego. Norma Gal. Numbers. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Greetings and phrases. Hola, bom dia, boa tarde, boa noite. Como te chamas? Encantado de te conhecer. É um prazer verte de novo. Adeus. Hola. Hola. Como estás? Ben, obrigada. E tú? Todo ben, obrigado. Que hora é? A 1:30. Obrigada. De nada. O ascensor? Non entendo. Podes repetir? Onde está o ascensor? Ah, desculpa. Está perto do cuarto de baño. E onde está o cuarto de baño? Xusto aí, na entrada. Ah, xa o vexo. Moito obrigada. Con licenza. Claro. Adeus. Adeus. Vocabulary. Vermello, verde, amarelo, laranja, azul escuro, azul claro, marrón, púrpura, branco, rosa, negro, gris. O telefone, as chaves, a cama, a casa, o cuarto de baño, a ducha. Onde están as maletas? O pasaporte, o cartón de crédito, o xabón, a navalla de barbear, a pasta de dentes, a escoba de dentes, o peite, a escoba de cabelo, a toalla, o cuitelo, o garfo, a culler, o prato, os pauciños, o cazo, a cola, o té, a auga, a cervexa, o viño, o leite, o café, os ovos, as torradas, o azúcar, a manteiga, o queixo, o pan, o arroz, o peixe, o alho, as patacas fritas, a pizza, o hambúrguer, o mango, a banana, as mazás, as peras, os morangos, a toranxa, o limón, a laranxa, as frambuesas, as uvas, a ameixa, os tomates, o millo, a cenoura, a cebola, o pepino, as patacas, os cogumelos, a cabeza, a bochecha, o pescozo, o cabelo, a orella, o ollo, o nariz, a boca, o xoello, o cóbado, o tornocelo, a perna, o pé, o polegar, o dedo, o pulso, o brazo, a mão. Sample text. Antonia deu onte a luz. Foi um parto normal. A parteira não achou dificuldades para realizar o seu cometido. Não houve que chamar médico algum. Agora, a mãe e o neno xacen na humilde cama. A criança é formosa, de bom peso, com uma abundante penuxa em loira na cabeça. Aperta os puños e os ollos quando está dormido, a carón da mãe. Todo está bem. No meio da pobreza que os rodeia, mãe e filho, nestas primeiras horas de vida do pequeno, dão uma sensação de saúde, ainda que o quebranto do parto em Antônia se reflicta no apagado azul dos seus olhos, na palidez das suas faces, habitualmente ruivas. E o menino tem esse ar inevitável de coelho encolhido, de cousa imperfeita, de realidade ainda não callada que mostram sempre os filhos de homem durante os primeiros tempos do seu viver. Encostada no cabezal que lle trouxen de abaixo para facer máis cómoda a súa postura e que coloquei sobre a súa almofada, Antonia bebe en silencio o seu caldo de galinha, obsequio da veciña do baixo. Fala moi pouco, e nem Mercedes nin eu a forzamos a conversas que non lle prazan. Penso que ainda non se decatou ben da súa situación, con ese fillo que ha criarlle moitos problemas.